Neste 21 de marzo celebrase o Día Internacional da Síndrome de Down e para conmemorar esta data dentro do Canal Rías Baixas achegámonos a nova sede que Down Pontevedra ten na cidade. A mensaxe nesta xornada é clara. O Día Mundial do Síndrome de Down é todos os días, non? Entonces, pues que a sociedade se mentalice, se cerciore de que as persoas con síndrome de Down pois son como as outras, o sea, cos seus defectos, cas súas virtudes, seguramente necesitan algo máis de apoio, pero está demostrando constantemente de que son capaces de facer calquer cousa que se propoñan. Entonces, un pouco a finalidade deste día é reivindicar os dereitos e os deberes que as persoas coa síndrome de Down teñen e, sobre todo, visibilizar o traballo que diariamente facemos non só nos desde a entidade, senón desde os diferentes ámbitos de interese cos que nos colaboramos, ¿no? Desde o ámbito familiar, escolar, laboral, social, e un pouquiño é romper aqueles mitos que aínda siguen existindo na sociedade con respecto ás dificultades que as persoas coa síndrome de Down ou discapacidade intelectual tamén teñen aínda a día de hoxe, que existe todavía moito descoñecemento nese senso. Un ano especial este 2018 coa inauguración deste centro no Gorgullón, un espazo que levan anos buscando e que agora xa é unha realidade. Pero, bueno, xa por fin temos un local onde poder desarrollar de forma un pouco máis lectiva, docente, máis amplia os servicios que nós prestamos na asociación, non? Unha asociación Down Pontevedra que leva traballando 26 anos na Boa Vila. Pero aínda a día de hoxe sí que me sorprende que, por exemplo, a primeira hora da mañán lía de un organismo público que seguían poñendo termos como padecen, ¿no? Entonces nós intentamos tamén erradicar terminoloxía que non é axeitada cando falamos de persoas coa síndrome de Down, sobre todo tendo en conta que a síndrome de Down non é unha enfermidade, polo tanto non debe tratarse como tal. Non é unha enfermidade, non padecen, non sufren, vale? Entonces ese tipo de terminoloxía hoxe en día, curiosamente, aínda sigue existindo nos medios de comunicación sorprendentemente. E os usuarios deste espazo teñeno claro, eles queren ser independentes e, como non, traballo e máis traballo. De conserje. De conserje, sí. Sí, y de ordenanza. E de ordenanza. Y de reponedor, de camarero de pisos y esas cosas. Nos gustaría buscar un trabajo, un puesto de trabajo. É importante, verdad? Es muy importante. E a ti que te gustaría dedicarte? A mí me gustaría de limpieza. De limpieza? Sí. E traballar onde? En Pontevedra, noutra cidade? Onde te gustaría traballar? En otra ciudad. Noutra cidade? En donde? En Salamanca, sí. Que es importante porque para buscar un trabajo el día de mañana. A mí me gusta más el trabajo es botones, ayudar a las maletas. De botones, gustaríache, sí? Pues sí, Nun hotel aquí en Pontevedra, por exemplo? en Vila García. Ah, en Vila García, ti és de Vila García, non? Pues sí. Un día para reivindicar os dereitos das persoas con síndrome de Down e os deberes que temos a sociedade na actualidade. Un día especial que se prolongará ata este venres, xa que o 23 de marzo terá lugar a inauguración oficial deste novo centro de Down Pontevedra no Gorgullón.